Porque te des... cangrejo no, sería un centón, un anécdota o algo de eso. Bien, lo que se trata es que eso, que conozcáis o mundo do mar, os oficios que hai, así de unha maneira xenérica e non tan xenérica, porque é importante eso, non? Bueno, estades na cofradía, a cofradía de Celeiro é a cofradía máis antigua das seis que hai en Lugo, chegou a haber sete, pero a máis antigua que hai actualmente é a de Celeiro, que foi fundada no ano 1923. Dentro de pouquinho xa vai ter 100 anos. Hai seis cofradías en todo Lugo que son vindo desde ali o Vicedo, que linda coa Coruña, coa provincia da Coruña, o Vicedo, está Celeiro, San Cibrao, Burela, Foz,